Saúdos, comezou a Liga Galega de Traiñeiras 2020 e fixo con 5 regatas durante esta fin de semana. A estrea da temporada tivo como escenario Cabo da Cruz. Iniciamos o repaso coa Liga Feminina, a primeira bandeira rianxeira feminina. E na primeira quenda participaron Salgado Perillo, San Bertolomeu Oversea e Cabo da Cruz. As locais que impuxeron o seu ritmo dende o principio. E o paso pola segunda das viradas se levaban 17 segundos de vantaxe respecto a Salgado Perillo. Vemos desde esa cámara interior do bote de Cabo da Cruz a chegada das boirenses á liña de meta, un tempo que ia ser de 23:46. Unha boa renda, nada máis e nada menos que 22 segundos respecto a Salgado Perillo. Imos coa segunda quenda, na que participaban polo carreiro número 1 Chapela, polo 2 a Sociedade Deportiva Tirán Pereira e polo 3 Rianxo. Tirán que dominaba sen demasiados apuros, pero vía como se lle escapaba o tempo respecto a Cabo. O seu obxectivo, o de Tirán, era loitar pola segunda posición, tendo como referencia o rexistro marcado por Salgado Perillo. Últimos metros para as de Moaña, que entraban cun tempo de 24:01, polo tanto, segunda posición. Chapela, que remataba segunda na súa quenda. Rianxo terceira. A entrega da camisola amarela de líderes para as de Cabo da Cruz e da súa bandeira que se queda na casa. Dentro do que cabe, viñamos dun inverno bo, tiñamos ganas de gañar esta bandeira, ademais na casa, contentas. Un regreso no que creo que todos tiñamos moitas ganas de estar hoxe aquí, de competir, de respectar todas as medidas que se nos impuxeron desde as autoridades sanitarias. Creo que aprobamos o examen, creo que a xente está moi concienciada do que ten que facer, e creo que o protocolo sanitario pois está sendo acatado por todo o mundo, por toda a familia do remo. A verdade é que moi contento. Clasificación da primeira xornada Liga Feminina coa vitoria de Cabo da Cruz por diante de Tirán Pereira e de Salgado Perillo. A máxima categoría do remo galego masculino comezaba tamén nas augas de Cabo da Cruz. Sexta bandeira marina Cabo de Cruz, Concello de Boiro, coas 10 participantes esta temporada na Liga Galega de Traiñeiras A. Primeira quenda coa presenza de Rianxo, Bueu Tecarsa e Esteirán a remo. Foron os pontevedreses, os morracenses, os de Bueu, os que marcaron a pauta nesta primeira manga. O paso pola segunda virada tiña unha diferenza de 18 segundos respecto a Rianxo e 3 segundos máis aínda sobre Esteirana. Iría máis Esteirana, Rianxo que baixaría un pouco, a que non se movería a primeira posición sería Bueu, que remataba cun tempo de 20:41. Segundo posto para Esteirana, terceira Rianxo. Imos coa segunda quenda, outras 3 traiñeiras en liza: Tirán Pereira, Vilaxoán e Muros. Máxima igualdade entre Tirán Pereira e Vilaxoán nos primeiros 2 longos. E a partir de aí, os moañeses que irían a máis e acabarían adxudicándose esta quenda e situándose provisionalmente en primeira posición. Aí temos a Tirán Pereira rematando cun tempo de 20:17, 12 segundos mellor que Vilaxoán. Muros remataba terceira. E xa na última das quendas, con 4 traiñeiras empezaban a remar nas augas da Ría de Arousa: Mera, Mecos, Cabo e San Bertolomeu Oversea. O paso polo ecuador da proba, o mellor tempo era de San Bertolomeu, a única de todas as traiñeiras conseguir baixar dos 10 minutos. Seguiría indo a máis e conseguindo a vitoria a Terca, un tempo de 20:13. A segunda posición nesta quenda, que sería para Cabo, terceira Mecos e cuarta Mera. San Bertolomeu Oversea recibindo a bandeira e o primeiro mallot de líder
na Liga Galega de Traiñeiras A. Unha regata bastante dura, moi apretada, pero a victoria senta sempre ben. Vamos, non a esperábamos, pero traballamos duro e a conseguimos. Remamos xa desde un principio xuntos, sai ben, pero temos moita marxen de mellora. Co paso das regatas iremos vendo. Clasificación da primeira xornada, Liga Galega de Traiñeiras A. Primeira San Bertolomeu Bersí, segunda Tirán, terceira Vilaxoán, cuarta Bueu, quinta a filial de Cabo da Cruz. Segunda xornada da Liga Galega de Traiñeiras A, a competición que continuaba na Ría de Arousa. Esta vez tocoulle a bandeira Concello de Vilagarcía, 26ª edición desta cita, na que as traiñeiras xa entraron en acción seguindo os resultados do día anterior, dos colleitados en Cabo da Cruz. Primeira quenda, con Rianxo, Mera e Muros. Sería Muros quen marcara o mellor rexistro a metade da proba, pero Rianxo iría de menos a máis e acabaría situándose en primeira posición momentáneamente, mellorando en 5 segundos o tempo de Muros, 19:40 para Rianxo, terceiro posto para Mera. Na segunda quenda, tres traiñeiras tamén en liza, Esteirana, Cabo e Mecos. Empezaría con forza Mecos, os do Grove, que marcaría o mellor rexistro tanto na primeira virada como na segunda, pero a partir de aí Cabo da Cruz iría collendo sensacións, aguantaría aínda Mecos na terceira, pero no último longo. A verdade é que Cabo da Cruz foi moi superior tanto a Mecos como a Esteirana. 19-26 situábase primeira Cabo, a filial do conxunto que compite na Liga CT. Segunda posición para Mecos e Esteirana con 19-50, que quedaba como penúltima. E xa estamos na quenda de honra coas 4 mellores da xornada anterior: Tirán Pereira, San Bertolomeu Bersí, Vilaxoán e Bueu Tecarsa. Imaxes desde a traiñeira de Vilaxoán, que exercía de anfitrioa na súa casa, e no primeiro dos parciais igualaba tempo coa líder, co San Bertolomeu Bersí, un segundo de diferenza respecto a Tirán. Cuarta quedaba Bueu. Mantería o pulso entre Tirán e San Bertolomeu ata o terceiro dos longos, no que San Bertolomeu colleu vantaxe e venceu por 19-0-0 de tempo. Segunda Tirán, terceira Vilaxoán. Aí temos o patrón de San Bertolomeu celebrando o segundo triunfo na fin de semana. Nós somos Tirán, temos que aguantar o tirón. En primeiro lugar es felicitar ao equipo que gañou, pero o que acabo de decir, nós somos Tirán e non nos vamos a rendir e hai que darlle duro. O objetivo é intentar subir un peldaño, traballar día a día e que nos poña a competición no posto que nos corresponde. A clasificación desta regata: San Bertolomeu Bersí primeira, Tirán segunda, Vilaxoán terceira. Neste mesmo orde queda a clasificación xeral despois das dúas primeiras xornadas da Liga Galega de Traiñeiras na súa categoría. O domingo a praia de Arealonga en Chapela acollía a segunda xornada da Liga Feminina, quinta edición da bandeira Chapela Concello de Redondela. Para mulleres, a toma de temperatura pertinente antes de que as remeiras entraran na auga coas súas traiñeiras. Cabo da Cruz, que era a referencia despois da vitoria conseguida a xornada anterior como anfitrioas, e aquí se poñía en marcha na primeira das quendas, na que remaba polo carreiro número 1 Salgado Perillo, polo 2 Cabo da Cruz e polo 3 Tirán. Un minuto despois comezaría a segunda quenda con San Bertolomeu Bersí, Chapela e Rianxo. Dendo o principio da regata, Cabo da Cruz marcando a pauta por segunda xornada consecutiva, sacáballe 6 segundos no primeiro longo a Salgado Perillo e a Tirán. Había máxima igualdade entre as de Oleiros e as de Moaña na pugna pola segunda posición. As imaxes do Ecuador da regata. No
non ían tardar en chegar a esa ceaboga, as que saíran un minuto despois con Samer Tolameo Bersí, con claridade por diante de Chapela e Rianxo, que marchaba terceira. Estaba a regata bastante definida, excepto esa loita polo segundo posto. Último longo para a Rianxeira, para as remeiras de Cabo da Cruz. Aí podemos comprobar a vantaxe que lle levaban as segundas e as terceiras clasificadas. A entrada en meta triunfal, segunda victoria para elas, e vexan que por pouquiño, pero Salgado Perillo impoñíase por un segundo a Tirana, loita pola terceira posición. Cuarta, e encabezando a segunda quenda, entraba Meira, a alcaldesa de Redondela, que lle entregaba esa bandeira a tripulación de Cabo de Cruz, a quinta bandeira Chapela con sello de Redondela. Clasificación desta regata, con Cabo vencedora 22-02, segunda Salgado Perillo, terceira Tirán, que é o mesmo orde que teñen na clasificación. Melloramos bastante as sensacións con respecto ás de onte, pero eu creo que ainda nos queda un pouquiño por mellorar, podemos aportar bastante máis do que aportamos, pero bueno, hai que traballar e podemos andar aí. No campo de regatas de Chapela daba inicio a Liga Galega de Traiñeiras B, primeira xornada, coa celebración da terceira bandeira, Chapela con sello de Redondela. Temos imaxes da primeira quenda, con Narón polo carreiro número 1, Castropol polo 2 e Chapela polo 3. Os asturianos, Castropol, que foron marcando os mellores tempos, a metade de proba tiñan unha vantaxe de 5 segundos sobre Chapela, mentres que Narón marchaba máis retrasada. Aí temos as tres traiñeiras e habería intento de remonta que non se culminaría por ben pouco por parte de Chapela, que acabaría entrando a pouco máis dun segundo de Castropol, gañadora con 20:48 tempo, terceira Narón. Ese rexistro de 20:48 de Castropol buscaban rebaixalo as tres traiñeiras da segunda quenda, con cesantes polo carreiro número 1, Salgado Perillo polo 2 e Puebla polo 3. Sería Puebla quen marcara pauta e xa desde o principio cun espectacular primeiro longo, que conseguiría unha vantaxe de 7 segundos sobre cesantes e de 8 sobre Salgado Perillo. Puebla que ia a outro ritmo, e moita atención ao que vai a acontecer aquí nesta virada, porque cesantes, que marchaba segunda e ia máis, comete este grave erro que vai tardar moito, demasiado tempo en solucionalo. Vemos como entra Salgado Perillo na virada e estaría medio minuto cesantes para completar esa ceaboga, e a partir de aí xa sería misión imposible para os redondeláns conseguir superar algunha das outras 5 traiñeiras desta Liga Galega de Traiñeiras B. A exhibición de Puebla no seu regreso á competición despois da temporada pasada ter un ano sabático. Aí temos a entrada en meta e a victoria dos da Pobra do Caramiñal. Segundo posto para Salgado Perillo, que tamén se impoñía ao resto de embarcacións, e cesantes, que remataría sexta, última clasificada nesta primeira xornada. Puebla, Salgado Perillo, Castropol, as tres primeiras, con Chapela anfitrió a cuarta. Recibía esa bandeira Puebla, primeiro líder da Liga Galega de Traiñeiras B. Facíanos moitas ilusións volver a salir e volver a remar, claro, despois dun ano paraos, había xente que tiña moitas ganas, todo o mundo tiña moitas ganas, estuvamos entrenando moi duro e a verdade que estuvamos sorprendidos de haber ganado. Foi unha moi boa regata, saleunos moi ben desde o principio hasta o final e nada, o traballo ten a súa recompensa. Bueno, creo que é moi positivo porque viuse que todos os remeiros e as organizacións fixeron o que está previsto no protocolo. Eu creo que é moi importante, ademais, que os adestramentos nos clubs xa se estaba mantendo un especial cuidado no tema dos protocolos dos adestramentos. Iso fai que tamén sea máis fácil, pois, nas propias regatas cumplir con todo o que temos que cumplir.
unha tradición de fai moitos anos. O club neste momento ten 40 anos da fundación, pero anteriormente pois xa había remo aquí en Meira. É unha tradición de moitos anos. Hai bandeiras aquí do 34, de 35 da República, témonos no club. Eu empecé no 2003, entrando na directiva do Club de Remo da Sociedade Deportiva San Bartolomeu, como tesorero do club. É un cargo que se saca tempo da casa, tempo de todos lados, pero bueno, hai que meter unha man, hai que seguir para diante. Gracias a Deus temos unha boa canteira, temos rapaces, moitos rapaces, temos neste momento unha trainera femenina e unha trainera masculina, e bueno, xa fomos pioneros coas mulleres, trataremos de seguir sendo e ter unha igualdade general neste deporte e levar este deporte que somos amantes del, pois leválo máis para arriba. Sempre se plantea a tempada con objetivos altos, podes cumplirlos máis ou menos, pero sempre se intentan formar proxectos grandes, e despois sempre hubo aposta pola canteira, e bueno, pois tamén con anos mellores ou peores, pero sempre se sacou remeros de calidad. Cada ano perdemos moita xente da banda de babor, e estamos perdendo xente de peso, xente do centro do bote. Hai altas interesantes, pero suelen ser altas lixeiras, de corte lixeiro, como poden ser Chiqui, a Volta de Ramón, Caneda, Folgada, a xente que subiu de abaixo tamén. Temos aí unha mezcla entre veteranía e xente xoven, moi interesante, pero sí que estamos con un corte cada ano pois de equipo máis lixeiro. Psicolóxicamente un equipo dun corte moito máis agresivo, máis competitivo. Entonces, ese é un pouco o aspecto que intentamos explotar. A nivel deportivo, o que si ten Meira é unha serie de canteiráns de calidad para estar na CT. Este é o segundo ano como Meira. O máis destacados foron no ano 2014 ou 2015, creo que estuveron na Euskotren. Pero a mitad do equipo, medio equipo é do ano pasado de Mecos. O resto son rapazas que subiron de juveniles e outras que estaban sin remar na casa, que levaban un par de aniños sin remar. Foi bastante complicada porque o material que hai no club non chega para as dúas categorías absolutas. Entón, todo foi a base de gimnasio. Non tocaron ergómetro, a resistencia física perdeuse bastante. O noso objetivo, quedar o máis arriba posible. Sabemos que competir con Cabo, Perillo e Tirán vai ser moi complicado. Eu creo que a rivalidade con Tirán, sendo de Meira ou sendo de Tirán, é igual que sea o primeiro ano, o segundo que o terceiro. Iso é algo que, unha vez que entras pola porta do club, ou entras pola porta do club de Tirán, a rivalidade entre Meira e Tirán foi toda a vida e creo que vai seguir sendo. O noso rival, Tirán. Hai clubs en este momento que teñen boa plantilla, como Vidasoán, está Bueu aí, Ramecos, hai clubs que tal. O meu fundamento é quedar mellor que Tirán, que é noso rival e nosos veciños, e ganando unha regata un a outro, pois xa nos damos por satisfeitos. É como un Madrid-Barcelona. Facemos a escuela de remo, vamos aos colegios, metemos autobuses, recorren os colegios todos do Concello de Moaña, encántalle salir en bateles, a convivencia que hai xojos, hai de todo, vamos, é un deporte que enseña moito, é un deporte especial, para mí é un deporte especial. Inda que facemos unha aposta de ter algunha alta sempre de xente nova dentro do equipo, si é certo que, bueno, pois, saltan de juvenis a senior e hai un salto moi grande,
ese período de adaptación pois é un pouco brusco, ¿no? En estes momentos, con esta pandemia que pasamos este ano, tuvimos moitas dificultades porque as empresas estaban sin poder traballar e non podían aportar o que nos necesitábamos. E dolle un agradecimento a todas estas empresas que nos están apoiando porque, efectivamente, a crise afectounos a todos, os clubs pequenos, os clubs as empresas que nos están patrocinando pois están pasando por un mal momento e agradezcolle a todas que colaboren con nós. Gracias a que hai unha liga, hai unha organización e demais, pois estamos pelexando todos os anos por sacar proxectos potentes, competitivos, e iso que significa ao final é que temos regatas de alto nivel.